O Concello de Sanxenxo renova a tradicional festa da raia converténdoa no Portonovo gastronómico, un festexo que mesturará gastronomía con música. Nesta edición participarán 22 establecementos cun total de 44 tapas. Bueno, esta festa este ano vaise centralizar en dúas calles, como é a Rafael Picó e a calle dos Viños, a Méndez Núñez. Os bares participan 22 locales, os bares como Portonovo ten fama de boas tapas, pois os locales van a ofrecer cada local dúas tapas que van a poñer pois a mediodía co viño para comer, pois a media tarde co vinito e despois a noite outra vez para cenar. A mestura entre música e gastronomía é a principal novidade deste renovado Portonovo gastronómico. Durante toda a fin de semana, a vila gozará de animación, pasacalles e concertos. Varios eventos onde vai haber charangas, música todo día. Bueno, por exemplo, mañán a noite habrá un concerto de Midic e o domingo tamén vai a Franga. Concello e hostaleiros colaboran nesta renovada festa cunhas expectativas moi altas. Esta novidade pois terá máis ambiente porque tamén, como che digo, vai haber moita máis animación na calle, música na calle todo o día, por tanto eu creo que en principio ten boa acollida, hai que darlle as gracias aos locales porque están implicando. Ademais, o Concello tamén sorteará 48 estancias dun fin de semana en hotéis da vila para os clientes que se acheguen a Portonovo a degustar as tapas. Nos bares vanlle dar, cando pois, se tomen o vino e a tapa, pois vanlle dar un boleto no que teñen que cubrir o seu nombre, o seu teléfono e tal, e despois vai haber dous sorteos, un o domingo e outro o luns na casa de don Fernando, e desde ali pois cada día van a mitad de 48, pois cada día 24. A oferta de tapas deste ano é moi variada e non inclúe só tapas con raya, aínda que este peixe continúa sendo o produto estrela. A festa pecharase o luns coa entrega da Raya de Ouro, premio que este ano será para Carmen Uía, que aos seus 99 anos recibirá este galardón como recoñecemento á súa traxectoria como peixeira referente en Portonovo.